Ola, chámome Iria e teño 7 anos. Vou vos presentar un libro. O título do libro é O viaxe do vento pequeno. O autor é Concha López Narváez. Personaxes son o vento pequeno, o muiñeiro, un vento violento, e nos lugares que se desenvolve son un muiñeiro, unha casa, un parque, e o personaxe que máis me gustou é o vento pequeno, que é pequeno e ten un gorro azul. O libro trata de que o vento pequeno se fai grande e quere ser importante. E todos lle dicen que para ser importante teñe que ter un oficio. Recomendo este libro porque é divertido e moi bonito. Adiós.